Hola, chuses. Surprise! Que medo! Ah, Dios mío, que medo! Hoxe temos así preparado un especial de Samaín. Vamos un pouco co tempo pillado, pero chegamos a tempo. Creo que chegamos a tempo. Como podedes comprobar, a Rosalía Aesthetics chegou tamén aquí por Samaín. Que vos parece? Hoxe vamos a facer, vai facer todo Sara un... Por non variar. Por non variar, vai facer así un spooky look deses, así, vai dar motos medos. Que medo, ah, Dios mío, canto medo. E tamén moita vergoña allea. Moita vergoña allea, pero iso xa é sempre, eu creo que vamos a tapar estes gatos acostados que teño, miaus acostados, así vai ser como algo demo-ish, no? Algo demo-ish. Sí, pero non fagas spoiler. Vale, pois non spoiler, non vai ser, non sabe que é, non sabe que é. Dios, estou puto living con esta merda. Por que empezamos? Un smokey eye básico, vale? Empezamos cos ollos. Sempre. Eyeliner Eyeliner gel do Deli Plus. APA S Deli Plus. Bueno, quería contar algo en plan do Samaín e así. Unha vez había unha pava que a pava falaba plot twist español. E estaba dicindo como en plan, claro, es que, joder, a mí me mola Halloween tal porque, o sea, ya lo veo desde pequeña en la tele y tal, y joder, y mola, yo no sé por qué ahora tienen que inventar, en plan, cosas así como el Samaín, como hacer gallego, como si ahora el Oktoberfest dijeran, pois, a festa da cervexa galega tal. A ver... Mira, puta pava, o Samaín hubo de sempre. Claro. Outra cousa é que salíramos vestidos de calabaza por aí adiante. Puto día de difuntos hubo toda a puta vida. Si traes unha tradición de puto Estados Unidos por razóns únicamente comerciais, está guai. Pero si colles unha festa como o Samaín ou extendendo o apalpador ou cosas así por identificación nacional ou para recuperar unha festa tradicional de aquí, eso é galleguista extremista, pero claro, facer o Samaín non está ben. E facer o Papá Noel tamén está ben, non pasa nada. Eso non é nada raro ni nada inventado. Pero o apalpador e o Samaín, que cosa máis fea, gallegueira, que inventen así catro payasos. Pava, get it together. Bueno, o apalpador... Apalpar, como jutá. 016. Quen non quere que un señor entrado en idade lle apalpe así a barrijola a fillo? Hola, mami. Hola, mamá. Solo na televisión. Estou salindo na tele. Me estás orgullosa de min, que sempre dis que non fago nada de xeito. Se quedaras preñada como a túa irmán, o make-up está feito para que se vexa ben en fotos e de lonxe. De cerca vas a mirar... Canto máis lonxe, no caso de hoxe, mellor. Mira pa aí veo ollos, Que enchos dera así un día para ir a... Ir ao Mercadona, a comprar leite. Un día para ir ao Mercadona aí ás 9 da mañá para coller as ofertas. Agora imos empezar a poñer toda a puta cara que ven sendo vermella, vale? Pero sí, pero non tides tú, son No, son pinturas grasas para a cara. Isto teñeno todos os monitores de tempo libre que van cubrir as comunións e chicones. Sí, bueno, muchos tempo libre teñen as ceras Manly e despois aí tendo cáncer de piel os rapaces, coitados. Hai moitos nenos no mundo. O sea, real, demasiado. Mario, ti sabes canto puto te moves? A ver, non tes ningún conto así que che pasara así hai pouco así que che que querías contar, así? Ai, si baixou unha regla. Outro mes máis sin empreñar, pero ti é que hostia andas. Agora xa teño unha sobrinha e dúas gatas. Suficiente. E teño a ti que tamén das unha traballeira que é moito de Dios, pouco. Cambiarme a area, traerme friskis... Ábreme o puto ollo, Mario, que che vou matar. Non te parece sexy isto? Moitísimo, estou me poñendo horny. Estou xa aquí que Se bueno. estás aquí a rejar o champo. Vouche violar. Bueno, ainda que frejaras unha vez no ano tampouco se pasaba mal. Real, por mi, chaval. Estou a esquivar. Menos na cabeza ten pelo en todos lados. Verdad. Deixao así medio largiño para enjañar, pero esto levantádelo un pouco que tires, queda nada, Estou buscando o meu corpo adulto, é así. E o meu corpo adulto involucra estar calvo, así que non lle hai que facer. I still have that dick. Que guapa está a quedar eu! Dios mío! Dios mío! Ai, que nin tan mal. Que precioso! Mira, para ir descartando así cousas posibles e así, non son o meme de Boiro. Parade de preguntarme que significa o meme de Boiro. Se tedes que preguntar, tedes un problema moi grave. Ao final deste vídeo saberédelo, así que stay tuned.
Estouche pintando hasta o límite da barba e calas a boca que aquí a make-up artist titulado son eu. Calquera evento que teñades, xa sabedes, se queredes ir así á boda de vosa prima. Deixemos por aquí o contacto de Sara para que vos deixe así de guapes. Ou peor ainda, Mira, agora porque xa non se pode foder nas bodas, pero seguro que podíades que... A ver, xa non estaba ben antes. Ai, non. Bueno, me digo a min. Ai, sabes que comín hoxe? Collín un dos rulos Unha boa destes... pirola. Ai, quen dera. Collín... Ora é cando esta miña nai a ver fai A razón de facer este vídeo non é o make-up, é así, é desmitificar a tortilla feita, comprada do supermercado. Está boa, teño pagado 10 euros por tortillas moito máis malas que calquera que podes comprar no supermercado. E de comprar unha tortilla ao vos ultramarinos de confianza. E se non encarjares ya aquí a súa nai que fai 26 ovos. Eso para 2 personas é mallada. Ah, non sabedes un vídeo destes que é unha tipa que ten un porco? Vale, esta historia empeza xa. Que se está metendo no sol e dille... Estoy hasta la madre que te metas ahí. Sal de ahí, no puedes estar ahí. Te vas a quemar, te he dicho 1000 veces, estás todo rosa. ¡Ey! Unhas cortinas. Sí, unhas cortinas. E como se chamaba? Ruperto ou Roberto por... ¡Ey! Roberto, no mames, te vas a quemar, güey. Estás bien rosa. Roberto, era Roberto, me parece. Buscade aí, Cerdito Roberto, se veres... Están aquí a sellar a sombra de ollos con sombra de ollos. Jato acostado en riba dos ollos. Why the hell not? ¡Ah, Dios mío, que precioso! Como jutadis. Mira, as orellas non teñen cousa. As orellas fai falta cousa. Buah, cara, cando estábamos na cuarentena, fun a urxencias, ojalá se Raúl por vir comigo a urxencias, o tipo sacou, tiña unha cousa chunga na cor do ollo, e sacoumo cun bisturi, dios que grima, de verdade, desmalleime da puta grima que daba, que puto asco, e o pavo, ai non te movas tal, que che pode facer dano, non sei que, Despois dice... ah, Dios mío. A ver, conta xa. Mas espera, A ver a outra, sí. queda eu tan guapa, tan fermosa, esta vai querer o cura que xa comigo. Fai outra vez outra. Ai, Ai, como justa. ah, como justa. Que coraxe você ten de me pegar às 4 da manhã para me falar de amor. O que você tomou? Ui, a cinta de carrosero, que profesionalidade. Hombre! Hombre! Lisa! Cubrimos agora a cara toda, non daba máis a pintura, estaba ben que me chegar hasta aquí abaixo, pero non hai máis. Puta vida. E tamén a barba é así, en negro, que che parece así a barba así mo preta? E agora? Juta, que rico, que sabroso. Soy hostia, Mario. Como juta, que Se delicia. vou meter unhas hostias, tío, que non podo. Golezo Sara. Justa como a borra do chopo, Sí, juta. Juta mi casi pofa. Ah, bota aí a min. Ah, que precioso! Ah, que precioso! Como juta. ¡Mua! ¡Mua! Bicos de chepapote pa todes. Puto asco. Me quiero morir. Que asombro o bigote, non se me ve de arriba, só ven pouco. Ajá. Ah, como juta, que relaxante. Bota a min máis cosa desa po. Que vos vai parecendo? Xa lle cambia, Xa vai collendo forma a cousa, o que? Xa empeza a dar un pouco menos de asco. Bueno, cando acabe de facer a manicura. Esto ten sentido, na. En la Peña y los Hampton, Sangría y Valentino, no parking do día. Que ahora non se pode facer botellón. Ai non, se me estás indo a comprar o Bacardi limón. Bacardi... Ai, de que os gustaba vos o cubata? Johnny Cola. E ti tais? Johnny Cola tamén. Johnny Cola, debes? Sí, verdad. Que traes? E vos ca agua, bebes algunha vos ca agua? Non. Eu o vodka polo se posado. Ah, como Riti! Vos que Riti tanto? Non tanta risa! Porque estás moi guapa, dando moitas alegrías. Mua. Despois, que es pa foder? Que es pa foder? Ou como diría o No, Mario, por favor, que eres outra puta demanda. 「 Ah.
Mira unha cousa, vaste cambiar a roupa? Vou poñer a camisa. Pois pona xa, porque despois cando quites a camiseta isto... Hola, artemaníacos. Si tal, uns aquí, Tesme jungear tataco, ponme un aquí e outro aquí, de que sexa. Non son os que te dicen aí enfrente. verdad? Vou poñer outras ropitas ou así, non vai quedar a full fantasy, porque me quedou aquí o pescozo a mitade, pero vamos a mirar así, un look Halloween putilla. Pois este é así o look final, é así. Vemo putillo deses. Espero que vos gustara así a cosa esta. Sara ten así moitos make-ups así no seu Instagram, que ser este é así. Que pasedes moito medo nos días difuntos, é así. E delle cambiar as flores aos panteóns. Iso, ata outro día, así. Portarvos ben, é así, non andar a drogarse. Sabures. Así. Agora teño que gravar o TikTok.